Aí estamos, moi boa, Xisa, xa en Xa estou en directo. directo, en Xa estás Orgullo en Galego, pero directo. que maravilla, que sensación, acabo de notalo no corpo. Unha maravilla, que ben estar aquí, ademais, saber que o Orgullo Galego está espallado polo mundo adiante, incluso que pasa das fronteiras da Unión Europea, mi madriña. Aquí Que barbaridade. Xente de Suiza, por exemplo, que está, pero non está. Desgracia, eu quero dicir que estamos en todos os recunchos do mundo, os galegos e as galegas, desgraciadamente é así, o Sí, sea, é nos po verdade, é unha desgracia, non é ninguna nada do que non é ninguna sorte, pero que estean aí galegos e galegas por todas as partes do mundo, hai que buscarlle tamén o xeito de verlle como algo de orgullo, non tamén, pero sí, non é agradable, temos que non é por dicir algo bo. que nos ata temos feito envíos a Nova Zelandia, que non sabemos nin que hubiera galegos alí, pero sí que hai galegos en Mi Nova Zelandia. madriña, é increíble a capacidade que temos para adaptarnos a calquera medio. Increíble. Buah, increíble, é unha pasada, espectacular. En Nova Zelandia, con eucaliptos tamén. Sí. Alí sí. Alí como na Ali casa. sí, ali como Alí na casa, están como na casa. están como na Tío. casa. Bueno, isa xa creo que sobran presentacións, porque creo que xa che coñece todo o mundo que está hoxe connosco, Mi madriña, que emoción, isto é moito xa, eh. Isto é moito. Quero dicir, eu creo que pasaches, iremos logo entrando, non? Pouco a pouco, pero por televisión, por series, por teatro, por cine, por actuacións tamén personais, por contacontos. O sea, aquí non queda nada por facer, ou queda algo por facer. Sempre queda algo por facer e sobre todo sempre queda moito por aprender. Sí, queda moito por aprender, pero sempre queda algo por facer, non? Porque ademais sempre xorden ou aparecen cousas novas e tal. Sí, a ver, sí que é certo que tiven a sorte de poder ir meténdome polas diferentes corredoiras e ter a oportunidade ou ter o que me deran a oportunidade de traballar en diferentes eidos dentro do mesmo sector. Sí que é certo que iso é unha sorte que tiven que me deron esa oportunidade, non? E a verdade é que vas cubrindo así expediente de diferentes experiencias e iso tamén é enriquecedor e ademais que con iso tamén intentas aprender, en da que claro, a tua cabeza moitas veces, pois, no meu caso, que son moi despistada, esquezo moitas cousas, pero procuro iso, que reter o máximo posible e tamén o importante e interesante que sempre destaco de todo isto o que se saca, o bo que se saca do traballo en equipo e do traballo colectivo, porque todo isto, como a maior parte das cousas, non? Pero nomeadamente este oficio, pois ten moito de traballo colectivo. E traballo colectivo que tamén inclúo o público, porque o público tamén favorece ese traballo colectivo. De feito, é como se dixéramos o combustible para poñer en funcionamento a máquina. Entón, isto é unha Correcto. das cousas que sempre destaco de todo isto. Sí, gústame Que moito esa sensación de colectividade. comentábame aquí Monstro Empanada, un dos nosos moderadores do chat, ¡Qué que maravilla empanada! di Eu digo ya empanada, que supoño que el saberá, claro, que é un dos inventos para min culinarios máis inteligentes, dos máis inteligentes da humanidade, por moito que lles proa Masterchef. E é verdade, e ademais que ven do Reino Xuvo da Galaecia, xa que a non só nos empanada, deu carai. a empanada, ven desa época, ou se mira, imaginade, e non pasa de moda, é unha cousa espectacular. Se lle gustaría a Mancio Ortega inventar algo así, como a empanada, Corre, nunca, hombre. non pasa de Eso moda, sempre está, sempre tendencia, sempre ve. pois dicía aquí Monstro Empanada, dice, presenta a Isa, home, pois bueno, a presentar, digo, Isabel Risco, creo que como dicía ao principio, persoa multifacética, actriz en múltiples series, en programas de televisión, en teatro, en contacontos, en cinema, en radio, intérprete de múltiples personaxes que logo falaremos. Isto é o que tiña o de presentación, que ao final creo que todo o mundo sabe un pouco de quen falamos. E a primeira, o primeiro que tiña aquí anotado e que sempre me gusta preguntarlle así ás persoas que nos visitan, que temos o gusto de conversar un anaquiño con elas, e dicir, ti a ti mesma, quero dicir, que estás unha persona que participa, non, de tantos rexistros, como te definirías a ti mesma? Como dirías que es ti? Que complicado, mi madriña, vexo complicado, como me definiría? Pois, primeiro de todo, como galega, non?
Eso é unha cuestión esencial. Forma parte do meu ADN. Non, sin ter en conta que o ADN sexa algo que vai como un componente físico exclusivamente. Podes telo ou non telo, quero dicir, a nivel físico. Senón como todo, en conxunto. Eu creo que a pertenza ao pobo do que formo parte, eso é fundamental. O primeiro que che vai definindo. Como en todos os sentidos. Eso primeiro. Entón, sendo galega, pois, e intentándome desenvolver como podo, e o mellor que podo, pois no meu país, pois a partir de aí empezaría a intentar definirme. Entón tería que debullarme ou non sei, ou separarme así, descuartizarme, vamos. Intentas, pois iso, intentas tamén poñer todo o que podes no que faz, o mellor, intentar facer o mellor posible, tamén dentro desa categoría de orixe, non? Ou dese ADN de orixe, tamén teño outro ADN que sinto-me orgullosa tamén de pertencer a unha clase, non? Que a traballadora, porque creo que iso tamén é importante, fundamental, e penso que tamén nos define, porque nos coloca tamén ser galega colócate no mundo, pertencer a túa clase, estar orgullosa diso, creo que tamén pues te coloca no mundo unha determinada perspectiva. Entón, esas serían dous ingredientes. Polo outro, pues, son moi despistada, por exemplo, ando atolada, sempre acelerada, nerviosa, e logo xa tería que profundizar máis, e me empezo a estar... Dame un poquinho de pánico se profundizo un pouco máis. Deixámolo aí, si queres. Pero máis ou menos así, máis ou menos así. E tamén, pois iso, intentas, pois, ou procuras, intentas estar, sempre que se pode, que non sempre se pode, pois de bo humor, ás veces non se pode, porque pasan cousas que non te permiten, pero máis ou menos, non sei se así, fago unha definición, é así un esquema... Un bo esquema, un bo esquema para comenzar. Déxame darlle as grazas a Balea Vermella, que nos fixo unha meirán de raíz aquí, moitísimas grazas, que Isa, non sei se coñeces a terminoloxía, pero aquí, nesta plataforma, en Twitch, unha raíz significa que todas as que están vendo outro directo veñen todos xuntos a ver o noso directo. Por lo tanto, en pandilla, mi má, iso é unha maravilla. En pandilla, efectivamente... Tremenda cuadrilla. Un saúdo a esa cuadrilla que se acaba de incorporar aquí que o directo. Se chama Balea Vermella. Balea Vermella, falando de colectivo, que mellor colectivo que un colectivo que teña por nome Balea Vermella. Correcto. Pois, maravilla. Un poquinho así, que xa te presentaches a ti mesma, moito mellor do que fixen eu. No. Vamos, se parece comenzar un pouco polo principio, que eu polo que sei... Ti comezaches no teatro pouco despois de sair da universidade, ou mesmo no teatro da universidade, non? Sí, da universidade, sí. Empecé aí porque, a ver, eu creo que ten que ver varias cousas. Primeiro, a xente sempre di, ah, es que eu xa de nena, non. Eu creo que as nenas e os nenos sempre temos así un certo componente exhibicionista no noso comportamento, entón iso... Eu creo que é normal. O exhibicionismo pode ser querer facelo máis público ou menos público, pero creo que o tema exhibicionista... Porque, aparte, eu creo, a min gusta moito o comportamento así das nenas e dos nenos, porque non teñen, moitas veces non teñen límites. Entón, tamén é interesante non poñerlles moitas barreiras, non? Ás veces. A ver, ás veces si quixeras hai que poñer, porque pode resultar insoportable a situación. Pero me refiro no desenvolvemento da súa imaginación, da súa creatividade, todo iso. E creo que sería importante tamén incorporalo pois, nos plans curriculares, que sempre falta esa faceta artística e a xente di, ah, tes un talento, un don. Eu creo que todo iso a xente teno dentro e o talento ou o don tamén pode estar en amañar unhas tuberías e desatascar unhas cañerías. Oxe, xa creo que todo ten un componente de talento e todo é algo para valorar, non? Entón, sí que é certo que outra cousa que me axudou moito a meterme na actividade teatral foi que eu, non sei por qué, debido a miña, xa dixen antes que son bastante inconsciente, atolada, non as penso, pois tampouco, e que se cadra me coñezo moi ben, porque como non me paro, pois resulta que, non sei que fixen eu, que con, tamén con esa ansia de titulitis, que tienes que ter unha titulación universitaria, pois vou, como tampouco había moita posibilidade en Coruña, e tampouco tiña a posibilidade económica de irme fora, pois collín, matriculaime en dereito. Que facía en dereito? Non sei. Entón, dixen, teño que buscar actividades extraescolares, porque
aquí eu non me remexo. E Ti ademais de estar... empezaste a estudar Dereito aquí na Universidade da Coruña. Sí, estudar e decir moito Bueno, de da miña estabas actividade en dentro da Dereito. facultade, estaba en Vale. Dereito, estaba matriculada ali. E entón, a primeira das actividades que atopei, evidentemente, pois foi xa, eu xa pois estaba en Galiza Nova, entón dixen, pois, en os CAF, naquela altura. E despois, viña do instituto de xogar o rugby, pois seguí xogando o rugby, xa, fáltame algo máis, porque están me sobrando horas para estudar e non necesito estudar todo isto. Entón, aparte de porque xa me gustaba de antes, e a miña nai levaba moito teatro e todo iso, pois dixen, pois veña, ese xogo teatral pareceu-me sempre moi interesante. E aí entón empecé no teatro universitario, había varios grupos de teatro universitario, había un que era como se dixéramos naquela altura era como oficial, e despois había outros grupos de teatro. Entón incorporeime ao teatro, e así foi como arrincou a cousa. Como Despois, arrincou. como sempre, sí, despois, como sempre digo, vas entrando por corredoiras que o mellor nin sequera agardabas meterte por elas, e logo sempre hai alguén que te axuda para seguir por aí, que te dan unha oportunidade, e iso tamén creo que é moi importante neste eido, no, neste oficio, as oportunidades que te dean, pois o mellor cadrar ali pois no garito no que tiñas que estar, para que coincida ben. Entón, eu creo que iso tamén é moi importante. Por iso, ás veces, creo que se sobrevalora ese tema do talento, e creo que hai outros factores que son determinantes. E creo que todo o mundo ten talento para algo. Eso está claro. E daquelas, xa, cando comezaches, non sei se xa comezaches a tope na túa faceta así máis do humor ou eran outro tipo de actuacións. No, bueno, non, eu creo, a ver, foi curioso porque no grupo no que entrei, do que estiven despois moitos anos, e despois xa cambiei de titulación, creo que algo máis axeitada, que foi Pedagoxía Teatral, e o grupo no que estaba relacionado con esa titulación, que foron dúas, nada máis que houve dúas promocións, nada máis, porque era unha titulación propia da Universidade da Coruña, non existía en ningún outro lugar do Estado, había en Europa titulacións similares, pero non no Estado, entón, só durou eso, dúas promocións, ten relación co grupo no que estaba, que era Estragón, e que o director do grupo, que o creador do grupo, que mantiña así o grupo en activo, era catedrático, non mates, non mates, mantiña que seguro que está moi ben e ben de saúde, catedrático de literatura dramática. Entón, o seu grupo estaba especializado en Siglo de Oro Español, pero Siglo de Oro Español que tamén intentaba relacionar con teatro medieval europeo. E de feito foi curioso e interesante porque ademais de traballábamos basicamente entre meses do Siglo de Oro, pero a maiores, como tamén incorporaba pezas europeas, curtas, pezas pequenas, pois as descobertas eran incribles, non? Porque a maior chegaba unha peza inédita do século XV, pois normanda. Entón, flipabas, ou algunhas pezas de comedia del arte italianas, que esas, claro, era máis curioso porque simplemente o comedia del arte é todo improvisado, pero pois quedaron, claro, documentos sin descritos e tal. E a partir tamén da comedia del arte, pois fomos generando un estilo propio de facer ese tipo de entremeses. E a min tocoume algo moi curioso, que era facer, supoño que tamén ten un pouco que ver, porque teño así a voz un pouco de darlle a caña branca, ou non sei. Entón, como a teño así rota, pois empecé a adxudicar o meu papel de Xoán Rana, porque tamén fixemos traducción ao galego, actuamos cos entremeses do Siglo de Oro, que é unha cousa moi, son así moi, porque claro, tendo en conta o conflicto Siglo de Oro español e o noso país, e era como mi madriña meter iso ao galego, foi moi interesante, para min moi gratificante, non? Entón, este Xoán Rana, que tamén fomos, por exemplo, a Marsella e ali fixémolo en catro idiomas distintos, cada persona xa un idioma, pois este Xoán Rana era un señor maior, pois, con moi mal carácter, moi machista, eivado, entón tiven que arrincar e empezar así con este adestramento, que para min foi ao final unha sorte, non? Claro, os entremeses normalmente sí que teñen ese aspecto cómico e tal, pero ao mesmo tempo é a comedia que vén da realidade,
non? E que mostra os arquetipos da sociedade, a realidade, os conflictos que hai entre clases, e todo iso. E entón, creo que o humor é a base de moitas cousas, non? E de feito, indo a un obradoiro con John Strasberg, o fillo de Lee Strasberg, que ten a súa propia técnica, que fuxe un pouco da do pai, non? Que é algo máis orgánico. Claro, ele comentaba que a base de todo moitas veces está, e hai que pensar en Charles Chaplin, Buster Keaton, entón, porque é a esencia de todo, eu creo que é a esencia, quero dicir, da humanidade, da existencia. Entón, o humor pode se basear en algo moi triste, e o exceso de drama ás veces dá lugar a unha comedia, ou xa, non sei, está todo moi, moi, moi relacionado, e ás veces solapas unha cousa coa outra. Hai sempre claroscuros. E máis tendo en conta como é o noso propio idioma, o idioma galego, ou o idioma, o noso propio humor, non? Sí, é certo. Humor... Pero bueno, no humor que... Si queres afondamos un poquinho máis, é certo que tamén o xeito máis, casi máis interesante tamén de facer a máis grande das críticas, non, sociais, sí, sí, culturais, políticas, etc. O sea, que ti como comentas, incluso dándolle a voso propio visión, adaptando esas obras tamén ao galego e tal, pois tamén se dá ese toque. Pois, así como xa enganchando e avanzando un pouquiño máis, gustaríame preguntarche por... Bueno, creo que inclúome entre as personas que non sei se che coñecimos exactamente, porque mellor xa che coñecíamos de antes, no túa faceta artística, pero sí que nos... bueno, incluso lo recordamos de cando en vez que era... pois das túas actuacións en Air Galicia, non? Entón vamos, se che parece, comentando así, sí, cousas que a mí me parecían interesantes de así de diferentes papéis, diferentes bueno, series ou programas nos que participaches. Quero dicir que ti tiñas o papel de Betty, se non me equivoco, non? Sí, tiñamos varios. Todo o elenco tiñamos varios papéis, non? Pero sí que é certo que un dos máis para min, un dos máis xa a nivel persoal incluso, ou a nivel mesmo laboral, porque é unha maravilla, non? Ir traballar e facer de rapaza descerebrada facendo botellón cun colega. Eso, vamos, xa, é ir de festa, é ir de rachí. Pero sí, sí, tiñamos varios personaxes. Eu tamén facía da muller do turista madrileño, que non abría tamén a boca. facíamos varios personaxes. Bueno, de feito, en Galicia cheguei a facer de Andy Warhol e de Amy Winehouse. Sí, foi unha experiencia increíble de Galicia. Ademais, era un humor totalmente irreverente, un humor gamberro, non se censurou absolutamente nada, pero nada de nada, sempre o digo, non? Foi, ademais, durou bastantes temporadas. Durou, pois, estivo en emisión, eu creo que 4 ou 5 anos, penso eu. Sí, foi unha experiencia estupenda. Que como, o sea, ese proxecto, como foi, como naceu, como viviche desde onde todos estamos, porque efectivamente, dixeches unha cousa que vai por aí casi o que, no, como quería eu tamén comentar este inicio da pregunta do tema, que era que supuxo no canto do tipo de humor que ten, porque é algo, é un tipo de humor que xa non se ve ahora mesmo, polo menos no, na Galiza. Si se ve noutros sitios do estado e do mundo, obviamente, pero aquí non se ve xa. Sí. O sea, como foi todo eso e como tamén que supuxo pois, para o humor galego? Supuxo, eu creo que para min, non porque eu participara, sino xa pola idea en si mesma, porque ademais os creadores son os topilotes, non? Que despois foron tamén creadores de Era Visto, e que ademais eles foron foron os que principiaron tamén no audiovisual galego, porque teño que dicir que nós, o noso país, é unha potencia en producción de ficción, e de feito somos pioneiras no estado. No estado somos pioneiras, nos producimos ficción e de moita calidade, mesmo case antes que Cataluña. Entón, a día de hoxe non o somos, a día de hoxe estamos nunha inercia que vai cara a un abismo, cara a un cantil, e vai en caída en picada. Entón, isto non pode ser. Ti non, como é posible, se te paras a pensar, como é posible que ti, que fuches pois precursora, non? Ou que, refiro, un país que foi precursor niso, como na ficción, de feito, é que está todo
o persoal técnico, as traballadoras e traballadores da parte técnica están valoradísimas e valoradísimos fora do máis aló do telón de grelos, porque son de primeira calidade, hai xente moi ben preparada e segue a haber xente que sae novas fornadas de xente que sae moi moi ben preparada. E ademais hai unha cantidade increíble de creatividade. É así, non é ser chovinista, pero é que é certo. Entón, o que non se pode entender e o que o é non duro, non simplemente duro de ver, o que dá xa unha ansia por sair ali a berralo, é que non se pode permitir que unha algo no que tamén fomos potencia se estea destrozando, non? Entón, digo isto porque naquela altura era curioso, por exemplo, un exemplo de Galicia. E un no mesmo tempo, simultaneamente, xusto un poquinho antes, tive a oportunidade de facer a miña primeira, o meu primeiro traballo no audiovisual para unha producción, unha serie de ficción para TVG, que para min tamén foi algo pioneira, non? Sobre todo no audiovisual galego. Viñamos de Mareas Vivas, e esa serie era A Vida por Diante, era unha serie que cando empezou o elenco e o director, cando nos xuntaron o elenco, o director da serie, que era Carlos Sedes, dixo: "Víchedes que Loach, realismo británico, Stephen Frears, pois se non víchedes ninguna película deste tipo, tedela que ver, porque imos ir por aí." Entón era unha serie realista totalmente, que mostraba unha realidade, que a realidade do mundo do mar. Había xente que che dicía: "Non a podo ver porque sufro moitísimo véndoa", e era un drama, non? Ben, pois Ser Galicia facía unha parodia dese drama. E iso conto porque me parece un exemplo do noso humor. Non temos, temos unha capacidade tamén moi grande con o noso humor, con a nosa retranca, é unha ferramenta de construcción, unha ferramenta de defensa, unha ferramenta de reivindicación, e ademais temos un humor intelixente. Creo, o sea, no, que o pense, que é así, é un humor intelixente, porque mesmo estudou no John Rutherford, catedrático de Oxford, baseándose na palabra retranca, pero é un humor moi intelixente. Entón, o mesmo, se ti ese humor non o coidas, non o respetas, e vai directamente relacionado coa lingua, o humor, o noso humor vai da manda a nosa lingua. Se a nosa lingua esmorece, o noso humor tamén. E perder algo de tanto valor é de kamikaze. Entón, a iso me refiro, que antes sí que se daba esa posibilidade, pero mesmo antes, eu xa claro, eu non recordo moito porque era moi cativa, pero, por exemplo, eu sempre recordo os meus irmáns maiores vendo The Young Ones, os novos, na TVG, que logo repuxeron na época de que se emitía Er Galicia. Ese humor irreverente, como eso, pues, series como Os Novos, pois non se está, non sei se a xente que nos está vendo se consume a TVG, pero está claro que non estamos tendo. E como alguén que participou nese sector, e digo participou en pasado, porque a día de hoxe pois non teño oportunidades, moitas oportunidades para traballar no sector audiovisual, creo que é a visión que teño desde a miña perspectiva, tendo formado parte de como traballadora dese eido, non? Entón, creo que hai que ter cuidado. Por que pensas que fíxose, pero xa non se fai? O sea, foi algo que se fixo, pero xa non se fai. O sea, quero dicir, terá explicacións, pues, si queres afondar ou dar a túa opinión, pero é curioso, non? Quero dicir, un camiño que se andivo hai anos, pero que agora está pechado, oscuro. Pois supoño que non depende de nós depende reivindicar que queremos outra cousa. Non quere dicir que queiramos todo o que se facía no pasado, pero vimos de aí. Pero é como o pasado, se xa de hai 20 anos, de hai 15 ou de hai 3 séculos, vimos de aí, non nos lo permiten coñecer. Eu supoño que porque hai, non pola nosa parte, senón porque ven marcada ou deseñado un plan de hibridación como país, ou que, ou, sí, como colectivo, como país, non? Creo que ten que ver con iso. Entón, claro, ti tes un humor peculiar que vai relacionado directamente coa túa lingua, pois ir metendo produtos hibridizantes axudan a pois iso, pois a supoño que é o obxectivo, que é pois ir minando a nosa identidade colectiva. É o que penso, non? E creo que temos que facer fronte a iso, temos que facer un muro de contención, meterlle, se vai falta vender granito, que aquí temos abondo, e facer un muro de contención contra iso,
porque non podemos perder a nosa esencia. A nosa esencia, o que nos dá orgullo son todas estas cousas. Temos, creo que, millentas de cousas polas que sentirnos orgullosas, orgullosos. Sen fachenda, pero é así. Esta é unha delas, non? Sen fachenda, porque ademais tamén creo que vai incorporada na nosa propia identidade colectiva. Que non temos, ou en xeral, non, como colectivo, non somos fachendosas nin fachendosos, pero sí que temos que estar orgullosas e orgullosos. E temos moitos motivos para estalo. Este é un deses motivos, é reivindicalo. Porque ademais, porque falo, por exemplo, pois eso, pois, da televisión pública. A televisión pública é o principal portal para mostrar a creatividade nese eido da xente, non? É para, pois, manter unha tradición que ten que ir evoluindo e ir cara adiante. Pero non o está facendo. Entón, correcto, que hai detrás de todo isto? Son teorías conspiranoicas que teño eu cando me deito pola noite. Mire, teño aquí unha pregunta que nos dixen polo chat a respecto de Air Galicia, que é onde viña todo o que estamos falando agora, que di... Bueno, na miña casa éramos superfans de Air Galicia. Eu quería preguntarlle sobre o seu papel como a muller do turista madrileño. Pensas que hoxe xeraría polémica ese tipo de sketch? Esa é unha boa pregunta, porque ademais ven moi relacionada co que estamos falando. Eu creo que ademais eu creo que con respecto a ese tipo de personaxes como o turista madrileño, que evidentemente o turista madrileño mostra un arquetipo, non? Dun fo de chincho, así de claro. Ben, pois é un arquetipo dun fo de chincho, pero eu noto, e é algo como unha tónica xeral, que ese tipo de personaxes que veñen, claro, da realidade, todo ven da realidade, que ese tipo de personaxes entre a xente, entre a nosa, pois, noso, a xente do noso país, os galegos e os galegos, mesmo as veces de maneira inconsciente, hai cada vez, ou hai certa animadversión, non? Entón, estamos falando dunha caricatura, pero é unha caricatura, insisto, baseada na realidade, un arquetipo. Entón, eu creo que sí que probablemente podría xerar polémica, porque a orixe desa, o sea, a orixe territorial, ou a orixe veñen da metrópole, e a metrópole quere controlar e dominar. Supoño que a polémica viría por ali, pero porque tamén lles falta o noso sentido do humor, porque, insisto, antes dixen que nos facíamos parodia dunha serie que estaba en emisión, que era un drama, non? Entón, non teñen esa capacidade, porque o noso humor é un humor defensivo, pero ese humor que ven de outros puntos geográficos, de outros lugares, é ofensivo. Non teñen sentido do humor. O primeiro, fundamental, no que é o sentido do humor, no humor, iso tamén fomos aprendendo así, sobre todo coa disciplina do clown e tal, é rirse de unha mesma. Rirte de ti. Cando te ris de ti, empeza a deixar de haber límites no humor. Primeiro, riste de ti e das túas, pois eso, dos teus fallos, erros, das túas imperfeccións. Riste de ti. A partir de aí, e iso tamén está relacionado co humor galego. O humor galego, na súa orixe, é unha cuestión de rirnos de nós. Pois iso é unha recomendación para que as persoas que xeneran polémica por algo de humor e que non son quen de rirse de si mesmos. Correcto. Correcto, sí, desde logo estou de acordo tamén que rirse dun mesmo e tamén dos teus propios fallos, incluso tal. Quero dicir, sí. A ver, eu podo dicir, non ten tanta importancia, pero eu como seareiro deportivista e como socio de toda a vida, pois eu vexo memes que estamos aí en segunda B e tal, pois eu me río, quero dicir. Claro, sí, eu... Non te vas enfadar, non? Pois, no, claro. Que te vas enfadar. Eu de feito, cando eu, sendo eso tamén, sendo coruñenta, vas por fora e digo, ah, es de Coruña. Xa, arquetipo, é o mesmo, pija, que como que faz falando en galés, cousas así, non? Pois riste, e de feito eu incorporaba iso, co tema, incorporo moitas veces co tema de personaxes como Navi Zagel. Resulta que recordo que hai uns anos pois tiveron unha polémica en Facebook porque houve alguén que me criticou dicindo que eu vivía de rirme de Coruña e de meterme con Coruña. E digo, pero se eu son de Coruña, o xa, bueno, teño orixes eso, en Sada, en Fontán, que de, pero que decir, que tens que rirte de ti. Cando digo de ti tamén falo a nivel colectivo. Claro, claro, sí. É moito mellor. Eso está claro.
Logo falaremos un poquiño de Naviza Gael, se che parece, dinos Xaime por aquí con mellor Sí. sketch, sen dúbida, do turista madrileño foi cando o sinal de stop. Digo, sí, Ah, oh, ese é maravilloso. ese que Ese además é maravilloso. que ademais difundiuse un montón de veces, anos tras anos e ano tras ano por aí polas redes, porque eu de cando en vez Sí. sigo-me atopando, xa, sigo-me Pero que atopando. querrá decir esto en el gallego para que nos matemos. Tal cual. Pues mira, quería ahora, avanzando un poquinho, porque ademais de ir Galicia, tamén participaches nunha se, nun programa, perdón, que non me haches antes, creo que ao principio de todo, cando te preguntei como te definirías, e ti, ou no, do tema dos comezos, e logo falaches así un poquinho máis, que era visto, no? Donde ademais gañaches un premio, un Mestre Mateo, se non me trabuco, polo teu Sí. papel en Era Visto, que eu esto xa non o sabía, vale? Esto foi buscando estos días un pouco para saber que bueno, preguntar e tal, ¿no? E preparar un pouco a entrevista, que vin que chegou a ter o 25% da cuota de pantalla, que non che pouca cousa, quero dicir, o Era Ma Visto. Sí, 24, casi, non chegou 25, 24 e pico por cento, máis de 250.000 espectadores. O sea, quero dicir que era Eso, un... madre Estamos mía, falando sí. duns líderes da audiencia que casi non sei que terá eso ahora, terá o lugar, non? E pouco máis. Sí, pouco máis. Bueno, lugar que, por certo, tamén somos récord mundial. Eu creo Tamén, que o debe ser o programa sea. do mundo con máis anos en emisión, con mesmo presentador, polo que non pasa un ano. Aí es Iso tamén é por aí non moito, ¿eh? pasa. No, Non no. pasa. Vai pasando xente, incluso hai xente que morreu xa, que pasou polo lugar, pero é incombustible que mi madriña. Que tien era visto, eras Dona Hortensia, se non me trabuco. Esa mesma, dona Hortensia. Debía ter dona Hortensia 104 anos. Dona Que Hortensia, era sí. exactamente era visto? Porque por si hai alguén que non sabe de que estamos falando. Pois era visto, pois tamén así nun momento complexo, creo, onde ao mellor pois non había tanta comodidade para rirse do que quixeras, pois aí nese momento pois se fixe unha serie que creo que pois como dis, alégrome moitísimo que tivera tanta repercusión e polo tanto que vira tanta xente que decir que pois fixo así un servizo, polo menos para entreter durante, creo que duraba cada capítulo como uns 15 minutos. Pois eso era unha serie tamén bastante gamberra que era pois Lameiro nunha vila pois as os diferentes personaxes no meu caso eu era a señora a terratenente de, bueno, a terratenente, aquí non hai terratenentes pero era a señora con carto, non? A señora con carto era a nai de Manquiña, que era meu fillo, eu tiña moitísimo carácter, estaba controlado e dominado por min, evidentemente. De feito era unha señora bastante fascista. Por iso digo que claro, es que De tal rirse nai tal fillo. de tal nai tal fillo, entón rirse de, claro, destas cousas que tamén hai na vida, non? E pois dunha maneira gamberra e sen prexuízos, pois é moi sano, a verdade, é moi sano. Era unha señora, mi madriña, cun carácter, buah, daba vareadas, non lle chiaba ninguén, se como alguén lle dixera algo, botaballe os rottweilers, pensaba que o empregado que tiña no seu negocio era un ser inferior, claro, evidentemente. Convidaballe a langostinos, a chuparlle as cabezas dos langostinos cando era Nadal. Pois Correcto. iso, humor gamberro, falta fai. Sí. Que como comentaba ao principio ti, aí gañaches un mestre Mateo, que recordo gardas de todo iso? Buah, pois un recordo espectacular, tampouco contaba con iso en absoluto, ¿eh? De verdade, de feito, sí, pode parecer o típico comentario de sí, claro, no, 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 o sea, eu non tiña ni nada preparado, era evidente que, pues, sabes, é evidente, como é posible? Aparte, un personaxe, no meu caso, un personaxe pequeno, dunha serie de 15 minutos, unha producción de moi baixo orzamento, ademais, saía de costas, o sea, non se me veía a cara. Que, claro, entonces foi todo moi rocambolesco e ao mesmo tempo moi simpático tamén, quero dicir, dentro do noso humor, non? Entón hai que rirse de todo. Evidentemente non hai cousas das que non te podes rir, pero quero dicir que como ferramenta de defensa.
Entón, no caso dese premio que non me esperaba para nada, e de feito, vale, estaba ali, sí, é certo que estaba ali, pero estive ganada de non ir, porque dixo, ai, mi madriña, agora ya está ali, non sei que, daba hasta preguiza. Pero logo, claro, danche un premio que ao final, quen decide, pois é as compañeras, os compañeiros, en xeral, a todo a xente do sector do audiovisual, a Academia Galega do Audiovisual, pois dixo, carai, que recoñecemento, que agasallo tan espectacular, a verdade que para min era foi demasiado, non nin contaba nin e pensei sinceramente que non que era demasiado para min. E claro, vinme alí e dixen, a ver, teño un alto falante, vivo nun país que vivo, creo que vivo nun país rico, nun país que non lle fixo mal a ninguén, que aporta moitas cousas ao mundo e teño diante de min un alto falante. Pois non me queda outra que defendelo. Foi o que fixen. O premio valeume para iso, para dicir alto que estou orgullosa de ser galega e que creo que temos moitas posibilidades e que non las están arrincando e que non las están quitando. Entón, nese momento, pois foi o que pensei. Dixen, o que pensei, xa vos digo que son bastante consciente e nas penso moito. Pero aí fun así, bumba, de feito, Correcto. non, a veces, hai frases que non as fiaba, hubo un momento que comín o micro, despois foi unha cabeza Nikita Khrushchev, o que sei, non sei que. Non sei, quero decir que bueno, foi ese momento para mí moi emocionante, e sempre estarei infinitamente agradecida á xente que decidiu iso, e logo, pois, que vime diante dun alto falante, dixen, pois non me queda outra. É o que hai. É o que hai. E iso, é o que hai. E sempre estarei, de verdade, moi, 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 moi agradecida, porque, digo, mi madriña. Agora que Que fago con este bicho? pois ao final os premios ma aínda non esperados, quero dicir, é porque alguén que o decidiu viu, non? Que merecía ese papel, ese recoñecemento, porque é certo que ás veces, como diste, moi eu creo que pasa todo a maior parte da xente, non? Este é Sí. difícil esperarse ou menos valoramos, non? Certas cousas que facemos, pero realmente si, xente que che ve desde fora, pois sí que, non, ten esa visión máis imparcial e sí que pode ver todo iso. Pois que ademais, bueno, se si queres así avanzando un pouquiño, porque aquí mira que aquí enganchamos a conversa e xa son as 10:15, entón, Aí pero estamos, o tempo o vai tempo pasando vai o pasando, tempo. pero bueno, aquí Eu métome encanta. polas polas e Nah, perfecto, porque eu creo que é encantado e creo que nos está sendo un achegamento a todo o que estamos comentando super interesante. Que comentaba que tamén pasaches por outros programas tamén da tele e xa logo pasaremos a falar de outros rexistros. Eu acordo, por exemplo, de, bueno, como hai moitos, non podemos nomealos todos porque senón mellor si que non acabamos como os Tonechos, quero dicir, que era unha cousa Sí. tamén que a xente, que da nosa xeración, que tamén, quero dicir, tamén se emitía, non, daquela e tal, era así, cousa graciosa. Como viviches todas Pois esas vivencias? eu participei cos Tonechos no show dos Tonechos, que tamén foi un programa, creo que pioneiro, porque era, e digo pioneiro por como estaba plantexado o programa, era en riguroso directo, pero era un capítulo como se fose dunha serie, non, no, de, no, unha sitcom que se di, non? Entón era un plató, en ese plató había público e un decorado. Entón, eu recordo que a primeira vez, o primeiro capítulo no que participei, foron dúas temporadas, eu participei máis na primeira temporada, na segunda un pouco menos, e recordo que o primeiro día estaba nerviosísima, estaba, claro, pois como no plató detrás do set, dos diferentes sets do decorado, estabas aí, puf, tiñas que ter todo claro, sabes cando che tocaba, non sei que, as túas liñas e tal igual. Entón estaba, pero que me derretía. Entón recordo que viñera Roberto Vilar e dixérame, pero que che pasa, que estou nerviosísima, que isto vai en directo, hai xente aquí, non sei que. E dicíame, pero ti, a ver, ti vas a abrir a un ser humano, a corazón aberto. Tienes cirux... A vida de alguén está nas túas mans. E digo, non, pois daquela, tranquilízate. Foi un bo consello, verdade, teño que recoñecer que foi moi bo consello. Efectivamente, non había a vida de ninguén nas miñas mans. E logo, claro, simplemente
tiña un personaxe pequeno e logo, como digo, o importante é que estamos facendo un traballo en equipo. E o traballo en equipo non significa que só estamos as persoas que se ve a través da lente, non, tamén están as persoas que están detrás, en son, as cámaras, peluquería, vestiario, maquillaxe, é un traballo en equipo. Entón, todas esas persoas están aí para que as cousas saian o mellor posible. Entón, non só, ni sequera non só depende de ti. Entón, se me veu o ego para arriba e dixen eu, como se fora responsable eu disto. Pois se equivoco, equivoquei. Meto a zoca, metín a zoca, xa sacarei. E teño Correcto. Moita xente que está aquí currando para eso no mesmo, bogando na mesma dirección. Entón, por iso tamén foi unha experiencia así curiosa, porque é interesante, porque, claro, era un programa así, eso, era unha sitcom, pero que era en riguroso directo. Entón, e había público ali mesmo. E o público, ademais, sempre dá, sempre digo, non, o público, xa sei que ás veces, por exemplo, en da que sexa un produto audiovisual, podes sentilo se queres, porque sabes que estás facendo o sentimento da xente, venche porque sabes que estás facendo algo para as persoas, non para o público. Entón, iso dá moita responsabilidade. E cando está presente, xa dá unha enerxía que nin a refinería, vamos. Xa lle gustaría. Xa lle gustaría. Correcto. Que máis alá era tamén de moi moi gamberro o humor daquel show. Sí, tamén. E o tema de que... Unha cosa que dixeches agora, que o tema que sexa algo en directo, quero dicir, ao final, non sei ata que punto, mellor, certas cousas estaban guionizadas e certas cousas non, eso xa non lo poderás contar ti, pero bueno, en directo, con público e tal, sempre engade unha dificultade especial. Ente que tamén pode ser que lle engada sí. tamén ese, no? Esa frescura ou esa algo Claro. diferente, como mellor non sairá se si estivera grabado ou despois de 7 tomas. No. Sí, claro, a posibilidade de deixar pé a improvisación, a que xordan cousas, iso é un agasallo, unha oportunidade. Eu recordo que sempre non lo decía un profesor que tiven, de clown en concreto, que John Wright, un profesor inglés, que sempre decía, calquera cousa que pase que non agardes é un agasallo. Entón, iso así, sí que é certo que no audiovisual, en un produto como este, tens que ir máis ou menos ao pé da escaleta, porque están as cámaras, están os técnicos de son, entón non te podes a mellor saltar moito, pero iso non significa que non haxa pé a eso, a improvisación, a deixar que pasen cousas, ou se pasan e non as agardas, pois que sexa unha oportunidade, sempre é un agasallo iso. Correcto. Pois... Levamos todo ese tempo así falando un poquinho da tele e tal, pero sí que me gustaría pues cambiar un poquinho de, ¿no? De rexistro, porque ti tamén destacas por outras actuacións, quizás en grupos máis pequenos, en solitario, no teatro. Ti, se si tiveres que dar con algo de todo isto, con que te quedarías? Oh, eu se pudera quedaba con todo, porque son moi acaparadora. Pero todo ten a súa parte positiva, e todo ten a súa parte, pois sí, pois que che gusta, que ademais que son cousas que ademais de que traballas niso, pois teñen unha compensación non pola cuestión económica, sino pola outra, que é moi gratificante. E sempre digo que nós somos xente privilexiada, porque se non nos gustase isto non o faríamos. Tamén hai xente que lle gusta, que se prepara, que ten moita preparación, que ten moita capacidade, pero que non se lle dá oportunidade, non? Entón, poder ir tirando ou ir vivindo disto do que che gusta é un privilexio, porque hai xente que ten que vivir de cousas que mellor non lle gustan tanto, porque ademais pois tes a oportunidade de facer mellor algo que se considera creativo, non? Entón, por iso creo que non rexeito nada, son así. Correcto. Pois, non rexeito nada, a risco de coller unha infección. E sí que é certo que a parte do teatro a día de hoxe é a miña que pois é o que me mantén, non? Na vida. Entón o teatro ten ese aspecto, é algo como un salvavidas, e ademais ten a parte tan moi moi gratificante de que é cada función que faz de calquera espectáculo é única e irrepetible, e ademais tes o público contigo en directo. Entón, esas cousas son impagables, non? E entón, iso sí que é algo que ten o teatro, que, ademais de que neste momento, pois, polo menos para mí, no meu caso, é un salvavidas. Correcto. Que é un salvavidas que é como se fose un yate, eh?
Correcto. Ás veces é unha jamela, unha chalana, pero ás veces é un yate con todas as comodidades. Gustaríame recoller algo do que falaches arriba, que era de Navizagel. Que contanos un pouco máis quen é este personaxe, que fai. Achéganos un pouco a él, porque penso que é unha dunha faceta tamén moi coñecida túa. Pois, Navizagel, non sei, é curioso, porque é como ás veces, non sei, pasábame un pouco tamén con Betty, de Betty Costoña, non? Ás veces decía, buah, non sei, gustaríame ser Betty. Ou gustaríame ser, ás veces digo, Navizagel, non? Porque Navizagel, en realidade, bueno, xurdiu primeiro por unha necesidade vital, porque hubo un momento que tamén no teatro hubo que buscar novas ferramentas. A mí non me gusta nada, eu prefiro traballar en grupo, en equipo, non, sobre as táboas prefiro que esteamos polo menos como mínimo dúas persoas, pero había necesidade de facer algo individual, entón non quedou outra. Tamén, como dicía antes, pues, estas cousas tamén, ás veces, non o pensas, pero son oportunidades, son agasallos que, cos que non contabas. Entón, xurdiu a posibilidade de ir creando este personaxe. Tamén se intentou que este personaxe fose medrando un pouco. A inspiración volve ser o país, e nomeadamente as mulleres. Precisamente, ou buscando tamén como ferramenta de mostrar o personaxe o humor. E tamén, por un lado, enda que igual isto foi un pouco que se me subiu algo á cabeza, pero a idea de darlle ao país un referente de superheroe, e superheroína neste caso. Pensei que había moita falta de superheroes e superheroínas, como nos cómics, e digo, sí, tanta atrapallada da Marvel, tanto Thor, fillo de deuses, que vai á universidade, son unha panda de mamalóns, quería ver eu esa peña facendo un rejo, sabes? Entón, baseándome niso e pensando pois, na forza que teñen as mulleres do país, sobre todo as mulleres do rural, non digo que as outras non a teñan, non? Pero as mulleres do rural, inspirándome niso, pois, dixen, pois, hai que mostrar, sentirse tamén orgullosa de pertencer a un país que dá estas mulleres, non? Claro, é desde o humor. E logo, foi curioso, porque cando empecé co de Navizagel, que tive moita xente que me axudou moitísimo para ir buscando ese personaxe, atopando ese personaxe, e intentar reivindicar iso, non? Ese orgullo de pertencer tamén a un grupo de mulleres loitadoras, refírome, pola inspiración das mulleres do rural. Pois resulta que, claro, eu fun o vestiario, que é moi básico, pero sempre procuras pequeno comercio e todo iso. Entón, funo buscando entre Betanzos e Sada, porque me pilla tamén por proximidade originaria. E resulta que, cando me din conta, pasado un tempo, empezo a mirar as tiras cómicas de Davila e digo, arrea, pero eu vou vestida como Dora. E entón, vou con fouciño e levo unha bata coa mesma trama e os mesmos tons. E digo, hostia, pero que coincidencia tan, non sei, asombrosa, non? E dime conta dese paralelismo. E digo, pois eso, pois, gústame que haxa máis xente que queira reivindicar todas esas mulleres bravas e poderosas, que nos manteñen, que nos aleitan, non? Contanos, si queres, algunha anécdota que che pasara, bueno, interpretando esta personaxe, en que si cal que foi o sitio máis raro onde actuaches, alguén che dixo algún día algo, o sea, Ah, sí, eu, por exemplo, sitios raros con a Navizagel actuei, actuei sobre alpacas, actuei con vacas, espectacular, porque este país dá para todo. E despois, así, experiencias, efectivamente, canto máis no rural, recordo, este pasado non, anterior, recordo en Toén, que cada vez que decía Marco Ferrado, había un señor, sí, Marcos, Ferrado, sí, Ferrados. E dixen, mi madre, que potencia, que galeguidade tan incorporada por todo o corpo. É dicir, escoitar Ferrado, ir a Ferrado, sí, Marcos, sí, que os moven. E así, ás veces, pois iso, a xente cando se identifica, non? E por iso tamén o tema do sentido do humor, porque pois identifícanse con iso, aínda que é unha caricatura, non? Porque é unha caricatura, porque Navizagel berra moito, vai moi acelerada, vai moi nerviosa, pero
identifícanse con todas eses, e vexo que tamén é máis a xente dunha determinada idade, pero tamén teño que dicir que teño ido mellor a hai pouco fun a Ponte Carreira, ali o Instituto de Ponte Carreira en Frades, coa rapazada, e fago unha versión igual que intenta adaptar algo máis, non? Flipei porque os conceptos de maquinaria agrícola, de ferrados, de todo iso, teñenos incorporados, e non precisamente porque os expliquen ou os ensinen no centro de ensino, que non, pero por coñecemento vital. E eso gustoume porque dixen, aí estamos, este é o futuro do país que mantén esa tradición. Correcto. Entón, si, sí, experiencias hai así diferentes, non? Pois iso, pois ás veces esa emoción da xente cando escoita a palabra marco, que como veron o marco e que se sente identificada con iso, que ti pensas, buah, pero non será para tanto despois, na realidade si, sí, é así, supera a ficción. E iso, non? E despois espazos, todo tipo de espazos. E iso tamén gústame ter ou poder ir a diferentes espazos, non? Pregunta tente por que adaptar. Tamén estive fixen a Bizaguel en Movemento, recordo nunha festa para as persoas maiores en Mazaricos, e era ali estaban comendo cocido, eu sentábame ao lado de alguén que comía cocido. Ben. Así. Ben, ben. Daríanche cocido, non polo menos, despois, ao acabar. Despois deronme un plato pa min. Ah, sí, sí. Eso polo menos. Pregunta aquí a Niña Barcas, onde podemos ir para vela? Próximas funcións, non sei se pregunta de David Zaguel ou en xeral, eso non o sei, pero dito que da pois, pregunta. Agradecese moito a Niña que teñe ese interese por coñecer a axenda. Primeiro, na Bizaguel, agora fixemos 4 capítulos para darlle outra continuidade, porque como xa son varios anos, pois para darlle unha outra continuidade, porque nos deron así unha axuda dos fondos de reactivación do sector cultural, pois fixemos xusto agora hai un ano 4 capítulos que están subidos ao YouTube de Aventuras de Navizaguel. Agora estamos rematando outros 5, que é o retorno de Navizaguel. Cando se entreguen, pois subiránse ao YouTube, non? Despois, unha da a seguinte actuación que teño, por exemplo, cerca de Coruña, que en Coruña, exactamente, é no Fórum Metropolitano, o día 9 de decembro, con Fran Rei, arrincamos cun proxecto teatro musical que é o dúo Vaguedades, inspirándonos en personaxes xinxeiros na súa cultura, que son Eduardo Pondal e Rosalía de Castro. Facemos música moderna, porque tamén reivindicamos a esos dos personaxes como precursores da modernidade, precursora e precursor da modernidade. Entón, facemos diferentes estilos musicais, desde música electrónica, mesmo reggaeton ao noso estilo, con temáticas como o rexurdimento, como que temos unha lingua que ten moita potencia, moita capacidade, que está moi ben dotada, vamos, e con temáticas así deste tipo. E agora estamos preparando 6 novos temas, que xa están prácticamente rematados, cos seus videoclips. Así que dentro de nada temos un long play. E o 9 de decembro estamos ás 8:30 no Foro Metropolitano. No Foro Metropolitano. Mira que... E última... sí, últimamente dime, nada, no. temos dime. Bravas, teño Bravas, que é o novo espectáculo este que intenta reivindicar, falando de Navizaguel, este caso intenta reivindicar a historia do noso país a través das mulleres, que están, como sempre, invisibilizadas, e os seus nomes ficaron no esquecemento, non na historia. A historia do noso país tamén, canto máis a das mulleres. Entón, un espectáculo que vai diso. E Bravas, teño o día 11 de decembro, pero en Melide. Pois se alguén quere ir a Melide, que hai uns melindres exquisitos. Tamén recomendado Melide. Preguntan por aquí si algo polo sur. Entendemos sur, Vigo. Sí, o Vigo. Alrededores. Onte, por exemplo, estiven con Bravas en Ourense. Buah, que desfase. Eso tamén é sur. O claro alcalde. Sur. Tamén é sur, pero, hostia, o alcalde, por favor. É un delirio absoluto. Ten a pero todo o mundo indignado, enfadado. O alcalde entrou na metade do espectáculo, porque era un espectáculo inserido dentro da programación de igualdade, que leva, claro, polo Pacto Estatal de Igualdade, pois leva a Ana, que é unha rapaza espectacular, que eu coñezo, que traballou en igualdade no Concello de Allariz, que fixo sempre un traballo espectacular, e agora témola aí como bastión no, pois no, na Concellería de Igualdade de Ourense. E el, claro, esas cousas, por favor, igualdade.
pues, por favor. Entón, sempre intenta boicotear todas as actividades que non veñen da súa man. Entón, entrou no medio do espectáculo, eu casi non me enterei. Fixo ruido, vociferou, o veo ali e dixo, que mierda é esta, pero que mierda, mira, que... Me, claro, o Auditorio de Ourense ten 910 localidades. O tipo fixo unha foto das butacas que estaban baleiras e cun anaco de escenario. E marchou despois de estar, casi non chegaron a 10 minutos, vociferar, facer ruido, molestar a xente, marchou e fixo unha publicación no Facebook surrealista, surrealista. Outra vez, outro motivo para dar risa a mágoa é que teña capacidades políticas, que ademais teña responsabilidades políticas e que goberne unha cidade como Ourense. Pero, sí, un desastre absoluto. Un desastre. E no sur creo que sí que... a ver, por exemplo, en concreto Bravas, máis adiante, en marzo, xa estiven en algúns sitios do sur, pero de feito hai pouco estiven nas neves, pero creo que en marzo volvemos ter algún bolo polo sur de Bravas, por exemplo. Correcto. Pois apuntade e seguid aí xa nas redes para estar ao tanto de todo o que vaya facendo. Xa para ir ao final, ir hacia o final, hai unha cousa que sí me gustaría preguntarche, que ti és unha persona que non dubidaches en comprometerte politicamente, tamén coa defensa da lingua, da cultura, etc. E eso entendo que, como a tanta outra xente, pois lle tivo certas repercusións. Entón, que supuxo para ti todo ese compromiso que sempre mostraches? Pois, que para min o primeiro é, bueno, primeiro desde logo, é que todas as persoas temos dereito a ser libres e a ser libres a opinar, a pensar, temos que ter liberdade, senón o desenvolvemento humano non ten sentido. Iso por unha parte, entón, partindo desa premisa, nese aspecto non hai nada que, quer decir, que free para decir o que penso e o que sinto, non? A ver, evidentemente, os límites están dentro de si o que penso o que sinto vai en contra de outras persoas ou en contra de algo importante, fundamental para o desenvolvemento xeral. Pero defender o meu país, defender a entidade colectiva que pertenzo, defender a miña cultura, a miña lingua, si eso é un delito, se iso é un crime, outra cousa é que opines que o mellor a miña defensa non é axeitada, pero iso é unha cuestión simplemente de valoración. Entón, eu para iso sinto moito, pero poden castigarme como queiran, quitarme o que queiran, pero por diante está iso. Sí, puderonme quitar probablemente traballo, hai xente que o mellor hai concellos que o mellor non podo poñer un pé, onte pasou isto en Ourense, pero porque grazas a unha compañera que traballa en igualdade, pois conseguí, foi valente, elevou un espectáculo como Bravas, pero que non me dá máis que motivos. Se actúan así, porque ti intentas defender como podes, ou como crees, que ti podes, coas ferramentas que tes o teu país, se iso é algo a que hai que reprimir, represaliar, castigar, pois sigue reprimindo, represaliando e castigando, porque eu non sei, non é que non me vas convencer, non o van, non, segui, dame, ao revés, dame motivos. Porque iso non é un comportamento nin lógico, nin normal, nin aceptable, e moito menos deso que chaman democracia, que tanto presume moita xente, non? Que despois, pois, non lle gusta o que pensas, o que opinas, que ademais baseas na defensa do teu país. Do teu país e da túa clase, do que crees que ten valor. Ou dito de outro xeito, que tamén o puñan por aquí, isto podes non contestalo se si queres, obviamente, pregunta políticamente incorreta respecto do que estábamos falando, estás vetada na TVG polo teu compromiso? Pois pode que sí, sí, pode que sí. Que resposta tan galega, eh? Acabo de romper o galegómetro. Acabo de romper o galegómetro. Sí, pode haber. Tamén hai que ter en conta o que dixen antes, non? Que o sector audiovisual está esmorecendo. Entón, hai moito menos traballo para as persoas, pero ao mesmo tempo igual un pouco, quizás un pouco, pode ser. Deixámolo. Ai, esa chavala mellor, non, mellor, pero é unha cuestión política, non, non, pero a ver,
Claro, hai que deixarlle paso a outra xente. Sí, Claro. claro que sí, iso sempre, sí. Pero Está o claro. problema é que ese argumento solo aplican, o sea, non aplican sempre, aplican así depende de quen, non? O sea, hai que deixarlle paso a xente, Sí. pero depende a quen. Depende a quen, depende a quen. Si hai xente que hai xente que estorbamos máis que outra. Correcto. Hai xente que somos ás veces un badén moi grande. E pode Correcto. romper o chasis do coche. Di aquí Dander sí, que eu non sei moi ben a pregunta, eu traslado xa a ver que nos diste. Pregúntalle se sinte herdeira da súa avoa Juanita no seu sentido do humor. Mi madriña. Coñéceme bastante ben esa persoa, ¿eh? Pues ahora ten que dicir Algo quen é. sí. Ahora ten que dicir quen é. Ha de ser de Sada, seguro. Pois sí, algo sí, claro. É das miñas tías, é da outra parte da familia, da do meu pai, pero en xeral, xa digo, unha das fontes de máis grandes de inspiración é o país e a xente. Sí. Di que Daniel o de Sada. Ah, ves, como sabía que xa me parecía a min, pero sí, claro, tamén tes influencia, sí. Sí. Correcto. Porque moitas veces reproduces o que ves das persoas que están eso por diante de ti ou que en eso. Sí. Eu xa pola miña banda, casi a última, bueno, se si alguén ten algunha cuestión máis, pode ir deixando polo chat que eu a comento, pero casi o último que me quedaba a min así un pouco porque me gustaría conversar contigo é sobre a presenza das mulleres no que é o humor e no humor galego. Quero dicir, porque eu creo que interiorizamos que o que vemos e o que vemos é que a maior parte, polo menos do que eu vexo, no, dos referentes do humor en Galiza son homes. Entón, ti és unha persona que tamén abrías e abriches camiño, non? Un pouco aí. Ti como ves isto? Ou velo de outro xeito? Bueno, qué maravilla que me digas iso de como que abrí un camiño que rocei, aí está, pues eso, una bizaguel rozando as corredoiras. Pero sí, vexo mal. A ver, creo que tiñamos que ter moito máis avanzado. E nomeadamente, máis, creo que no noso país, porque, como dicía antes, temos o humor que temos, pero claro, tamén estamos inseridas nunha realidade global onde o machismo segue sendo, e a sociedade patriarcal e heteropatriarcal segue sendo a dominante, a que controla un sistema que é agresivo, nomeadamente coas mulleres, pero coa sociedade en xeral, porque, fío ao cabo, todas e todos somos, pois, eu non me gusta tanto a palabra vítima, pero que si que somos xente, ou sea, as persoas estamos baixo ese sistema, rachar con ele é complicado. É complicado para todas e para todos. E no tema do humor, sí, é certo, porque o primeiro de todo, xa, tamén digo, nomeadamente no noso país, porque temos un humor, como dicía antes, que retranca que é inteligente, e a retranca é un humor defensivo, porque foise desenvolvendo, porque no noso país sempre sufriu a incursión de xente foránea para controlalo e dominalo. Entón, ti para defenderte, para contestar, por exemplo, a unha pregunta do poder, de que levara o mando do poder que viña de fora, pois ti tiñas que buscar a maneira de contestarlle sen dicirlle a verdade, pero que aquel representante do poder pois quedara contento. Entón, buscas a maneira de dicirlle as cousas dunha maneira ambigua, e aí xorde o humor un pouco. Entón, que pasa? Que nese aspecto, se os homes sufriron pois iso, pois a opresión de outras entidades dominantes, canto máis as mulleres. Pois aí está, creo que, un pouco a orixe o problema. Entón, nós as mulleres teríamos, de feito, en sentido duplo, esa capacidade. Pero, claro, ao mesmo tempo, as mulleres tamén fomos, moitas veces, obxecto de humor. Non suxeitos de humor, senón obxecto de humor. De risa, de mofa, de befa. Entón, aí está o problema, e hai que rachar con iso. E darlle á muller espazos. E porque, ademais, a muller, nomeadamente no audiovisual e ás veces tamén no teatro, creo que non tanto na nosa tradición teatral, que creo que é o berce e a base do que logo foi o audiovisual a nivel de interpretación, tamén se lle adxudicaron unhas características físicas determinadas, baixo uns cánones tamén establecidos por un sistema patriarcal e heteropatriarcal. Entón, iso é unha falsedade e unha barbaridade, non ten nada que ver. O humor é
é unha esencia humana que está incorporada a ti. Da igual o que sexas ou como te sintas, pero telo ti. Entón, o que non pode ser é que as mulleres nos poñan barreiras ou se nos axudiquen unhas determinadas características para poder facer o humor. Porque temos que rachar, ademais, co feito de que somos obxeto de humor, non suxeito. E hai que rachar primeiro con iso, que non somos obxeto de humor. Somos tan obxeto de humor como calquera outro, porque temos que empezar por rirnos de nós. Pero principalmente temos que ser suxeito. E iso que temos que coller. E eu teño que agradecer moitísimo a moitas mulleres galegas, xa non só pues, a mulleres galegas cando escoitas, a mulleres galegas por aí adiante, o humor que teñen, o porque teñen un humor intelixentísimo, e ademais a outras actrices que antes que a min, pois tamén racharon e desbrozaron moitas corredoiras. Non sei se me expliquei ben, porque me teño un cilindro fantástico. Collo as dúas últimas preguntiñas que deixan por aquí e logo xa vamos hacia o cuestionario final, se che parece. A primeira, di Gonzo, di arredor das mulleres e interpretación, se coñeces o traballo de Adriana Páramo. Eu teño que dicir que, ignorante de min, non sei quen é. Pois ti ignorante, imagínate eu, que agora non me dou conta, Adriana Páramo. Gonzo, Carai, pero... Que deixe Gonzo, máis datos, por favor, aí no chat. Deixanos máis datos. Paso que hai moitísimas mulleres no mundo que fan cousas espectaculares. Tamén paso na interpretación. E cando Gonzo nos deixa aí a info, leoa. Diborxa, se dá tempo que nos conta a súa experiencia na peli Os mortos van á presa. Ah, pois esa foi... En Os mortos van ás presas tive unha cousa moi pequeniña. Eu tiña que retransmitir as festas que había ali en Ringlo. O que pasa que, como... pois eso, pois insisto, que sempre me gusta moito o traballo en equipo, pois eu tive nada máis que dúas convocatorias, e esas dúas convocatorias pois estuvieron moi ben, primeiro, polo equipo que había formado, e segundo, porque foi en Ringlo, pola zona da Mariña, pois, basicamente polo concello de Ribadeo. Pero, ademais, para min é un... A verdade é que por todo por aí é preciosísimo, sobran alcoholitos, como en casi todo o país, pero estar por ali, pois esas dúas xornadas, estivo moi ben. Xa digo que eu tiven así pouco que facer, porque o meu era ir retransmitindo as festas que había ali en Rinlo. Sí que é certo que me deixaron tamén improvisar, entón, estivo moi ben poder improvisar. Máis no cinema, que é algo que está igual máis controlado e dá menos pé a iso, non? Ou tamén depende de como se xa a proposta da dirección, porque sí que se pode facer cine baseándose só nunha proposta de escena e despois ou de secuencia e despois desenvolvela así como vai axurdindo, máis de maneira máis orgánica. Pero sí, foi boa experiencia. Dinos Gonzo, directora e productora cinematográfica que traballa nun doutoramento sobre a perspectiva de xénero na interpretación dramática. Pero imos apuntar este nome, Adriana. Pois, aí apuntamos. Nome é Adriana Páramo. Adriana Páramo. Grazas, Gonzo, eh? Obrigadísima por Ai, Gonzo, darnos hai este algún, nome. Alguna ligazón para sacar máis info? Pásanola e así queda tamén para a xente que ainda está no chat e nos está vendo. Pois, pola miña banda, nada máis. Se che parece, vamos cara ao cuestionario final. Vale, son veña. cinco preguntinhas que facemos a todo o mundo, tamén un pouco para... A ver se aprobo, Isto é aprobado xeral, non hai... Non, como ahora que pasas coas suspensas, pois pues, aprobado xeral aquí tamén, tal. Así era, gusto. Orgullo galego, unha maravilla. A primeira é que nos recomendes un libro. Un libro, boa, esta, claro, é que resulta moi complicadísimo, porque hai tantísimos... pero non sei, vou recomendar así un que me veña a cámara do sangue. A Cámara do Sangue, que é un libro de A Cámara do Sangue é outro relato, se a edición é así. A edición é unha tradición de María Reimóndez e son unha novela de Angela Carter e relatos de Angela Carter. Entón recomendo ese, por exemplo. Podía recomendar, non sei, moitos máis, que hai tanta creatividade que mi madriña, nomeadamente tamén, insisto, no noso país. Pero recomendo ese, por exemplo, porque ademais creo que a traducción de María Reimóndez está moi ben.
Un filme. Carai, que preguntas máis complicadas. Filmes teño, filmes que de feito, antes cando me preguntaba, cando me preguntabas como era ou como me vía ou como me podería describir, hai filmes que forman parte tamén do meu desenvolvemento humano. Por exemplo, Cuadrofenia, Chalao, pero sí, a banda sonora. Tommy, tamén, seguimos na mesma traxectoria. É tal así que cando vin o muro de Pink Floyd, que é unha chaladura moi, moi jamada, rasureime unha cella, porque o Bob Geldof e claro, Teenager e flipas e quero decir que Correcto. houve o A Laranxa Mecánica, houve filmes que que formaron parte eso de sobre todo na adolescencia, pero por exemplo, así un dos últimos que eu vin, podo decir dous que me pareceron moi interesantes. Por un lado é unha peli noruega que se titula Coidado cos nenos. Non me acordo agora do nome do director, será algo así como Jorgensen ou unha cousa así, ou Ikea Jorgensen, non sei. Pero Cuidado cos nenos. Espectacular para min. Ademais, gústame moito porque razonan todo moito, pero non un razonamento como estes que fago eu espesos. Non, razonan con naturalidade as cousas, incluso conflitos ideolóxicos. Entón, creo que está moi ben, e gustoume moito. E hai outra que Amonité, que é unha peli británica sobre unha muller no século XIX que recolle fósiles na costa, os amonités, e que ademais é unha grande coñecedora dos fósiles, pero que está invisibilizada, e que manda os fósiles ao Museo Británico e cambian o nome dela e poñen o nome dun home. E a súa relación cunha muller que aparece ali co seu home, que está interesado tamén nos fósiles, e que ademais desprecia a súa propia muller. Entón, gustoume moito o plantexamento dese. A parte, creo que é un filme así moi ben feitiño, ten unha parte romántica, pero non o romanticismo ese que ben tratado, vamos, ben tratado. Entón, esas Correcto. dixen dúas, era unha, non teño capacidade Bueno, de aforro, non hai problema, aquí nin de non. síntese. Correcto. Non, non. Onde hai unha hai dúas e ás veces hai tres, que Sí, oh, non hai non te problema. delas. Bueno, antes dixen unha filmoteca, dixen antes. Un lugar para visitar. Un lugar para visitar. Uai, hai moito. Ah, xa sei, non me vou ir, non vou traspasar o telón de grelos. O bosque de digo así, pero podría decir outros millentos máis. Pero o bosque dos Grobos, que está ali en Ancares, que para min é como un decorado de Tolkien, que é un bosque de uns petoutos curiosísimos, pareceme espectacular. Dixen este, pero poderia dicir millentos. No, Correcto. no país temos un lotazo deles. E insisto, e volvo a repetir, e tamén de parte de Navizaguel, hai exceso de arcolitos. Un creador, creadora en galego. Ah, vale, ten que ser de algo, por exemplo, se me ven a cabeza agora, O porque que ademais queiras. colaboraron en un dos capítulos de Navizaguel, que son Elena Ferro e María Viqueira, que creo que fan cousas espectaculares e que ademais sempre están reivindicando o país co que fan, pero hai moitísimas máis. Tamén artistas urbanas, Lidia Cao, por exemplo, bueno, moitísima xente na música. Moitísima xente que fai cousas espectaculares, porque máis creo que somos un país de música. Das unha patada a unha pedra e onde non hai unha pandereteira, unha gaiteira, é unha pasada. E iso transformando pois iso, en algo tamén incluso moderno e posmoderno. Xa que Baiuca que entedes para a semana que ven, creo, non? ¡No! ¡Ah! ¡Spoiler! ¡Ah! ¡Qué sorpresa! ¡Sorpresa! Perdón. No, No no te, pasa. no, no que dixen, no dixen, no dixen nada. No, no, no se pode borrar isto. Esto é porque a Super Bowl ten aí 20 segundos de delay entre o directo e o que ve a xente para evitar. Está ben, non pasa nada. Logo, Hostia, no, no va, no, Tito no. queda. Que nos lo presentou Isarrisco o próximo directo, eh? Eso sí que é un Qué orgullo completo. desastre, qué desastre, qué desastre, qué desastre. Xa se me vai Pero a olla, se me vai a olla. Xa non sabía se faláramos aquí en directo ou non. Xa non distingo. Non, non dixen nada, vale.
Nada. Dixen nada. Hai Queda moita xente, hai moitas creadoras para e moitos despois. creadores. E que, para finalizar, para ti o orgullo galego, o concepto? Orgullo galego, pois o orgullo galego, pois iso, pois sentirse parte dun país que creo que ten moitas cousas positivas, pero que nos falta algo que igual tamén ten que ver co orgullo, que é darnos conta de todo o que temos, pero creo que non só é responsabilidade nosa, senón que moitas veces e desde hai moitísimo tempo, moito tempo atrás, non nos deixan velo. Entón, orgullo creo que é un sentimento moi loable, un sentimento moi honesto e un sentimento moi necesario, e creo que as galegas e os galegos temos que telo en máis medida. Para min, iso é ter orgullo galego, non? Ser conscientes do país que habitamos, dos ferrados de mundo que nos tocaron no reparto, e apreciálos, sentirse contenta e contento de pertencer a eles, de vivir neles, e de compartir con outras galegas e galegos que teñen ese mesmo sentimento, ese espazo. Ese, creo que nos falta algún grado máis de orgullo. Que facedes vos é moi importante, é moi necesario, porque creo que co vosso traballo estades axudando a que este orgullo suba un poquinho máis. Un poquinho non, bastante máis. É unha gran responsabilidade, pero bueno, cada quen, eu creo que no noso eido aportamos o que podemos e o que sabemos, que tamén E é do ademais que creo que consiste. o orgullo galego pode aparecer en calquera, veña donde veña. De feito, hai demostracións empíricas diso. E iso tamén é algo polo que sentirse orgullosas e orgullosos. Que é Correcto. algo que pode traspasar fronteiras, que é mundial. Pois sí, é tal cual así. Pois, pola miña banda, creo que non Aquí é teño... spoiler, xa que spoiler. Eu non teño nada máis que comentar. Xa levamos aquí, xa son as 11 menos 5. Haberá que deixar a xente ir dormir. Ir dormir, Ir cear, se alguén non cear. ceou, que supoño que moita xente si, ou que xa fixo mentres, para aproveitar o Correcto. tempo. Entón, pois non me queda nada máis que agradecerche, Isa, que estiveras aquí connosco, o teu Nada, tempo, a túa agradecemento. enerxía. Que va, o mínimo agradecemento meu. Unha maravilla poder estar con vos e que me convidarades. Eu moi orgullosa de estar hoxe aquí con vos, en Orgullo Galego. Unha maravilla. Non marchedes o resto, recordade, porque ahora, bueno, ademais de comentar quen ven a semana que ven de novo, vou tamén deixar por aí a ligazón que nos pasou o Gonzo antes polo chat e comentaremos un par de cousiñas e logo xa vamos, nos iremos de raíz a outra canle como sempre a saudar a outra persoa que este facendo tamén directos en galego, que para iso vale a comunidade para apoiarnos. Nada máis, Isa, pois moitísimas Un grazas placer. e a ver se temos por aquí, pois para o ano que ven, algún día, pois te volves a pasar por aquí. Algo encantada, por favor. O ano que veixo está aí ao lado. Así que un placer. Correcto. Un saúdo a todas e a todos. E Eña. grazas por estar aí. Bicos Chao, grandes. chao. Vémonos.